Entón, xa para finalizar, decir que non nos imos apoucar, non imos a deixar que o seu matonismo nos cale. Temos todo o dereito a facer oposición, temos todo o dereito a decir o que pensamos e que pensan moitos cidadáns e cidadánas, ampárannos os votos, ampáranos a lei e ampáranos a ética. Así que nós vamos a agardar polo amparo da mesa do Parlamento. Acabamos de rexistrar de novo as PNLs para pedir a Fiscalía Anticorrupción para Galicia, que é claramente máis necesaria que nunca. Lembremos que a Gürtel, que ten o brazo armado en Galicia, xa ademais coñecido Pablo Crespo, do PP de Galicia, o sea que hai moitos casos de corrupción que ten vinculación directa tamén ca trama estatal que se artellan aquí en Galicia. Xa non falemos de Pokémon Campeón, Orquestra, Baltar e todo o festival de corrupción que tivemos que sufrir en Galicia e que está lastrando a nosa economía e o noso estado de benestar. Entón, polo tanto, vamos a volver a solicitar esta PNL e tamén, como non nos permitiron facer o debate pertinente cun tema tan grave que ademais a mí me afecta en primeira persoa, que era a iniciativa de empregabilidade das persoas con diversidade funcional, tamén xa registramos tamén para debate en pleno e lle vamos a dar outra oportunidade ao Partido Popular de Galicia para que debata esta PNL como se merece e que vote a favor para cumplir a lei, que é o que lle pedíamos, cumplir a lei, e que agardamos que deixen o espectáculo bochornoso que están a levar a cabo e estean á altura tamén dos seus propios votantes, que nos consta que están tremendamente avergonzados tanto polo seu comportamento con respecto a min como deputada, como o comportamento que teñen con respecto á corrupción sistémica estrutural e as súas imputacións por corrupción a nivel de todo o Estado e en Galicia.